Cántame a neve, eu son un devorador de neve. Ahora acompañamos os nenos a todos os sitios, que se autobús, que se en coche e tal, pero antes, cando éramos nenos, camiñando a todos os lados. As botas, pa escuela e toda a mañá molladas, se facía falta. Trouxo bastante neve o terceiro temporal que golpeou Galicia nunha semana. Xa están desactivados os avisos nas montañas de Lugo e de Ourense, pero algunhas estradas continúan afectadas pola acumulación de neve. Esta hora, segundo a Dirección Xeral de Tráfico, non hai limitacións para a circulación en ningún punto da rede viaria galega por mor da neve, pero sí se recomenda seguir extremando a precaución, especialmente se temos que circular pola rede de estradas secundarias. Durante boa parte da mañá, a estrada que sobe aquí ao Cebreiro estivo pechada para camións entre Pedrafita e Triacastela. Houbo conductores que tiveron problemas para sacar o coche onde tiñan estacionado e quen tivo que empregar cadeas. Con todo, as nevaradas van remitindo e imos recuperando a normalidade. Tamén vai mellorando lixeiramente a situación no mar, aínda así mantense o nivel de alerta laranxa en todo o litoral de Galicia por mar de vento e ondas de ata 8 metros, que irán diminuindo ata os 5 metros este serán. O tren de borrascas que afectou a Galicia esta semana deixouse notar tamén nos encoros. Na conca Miño-Sil recuperáronse os valores propios desta época do ano. A media da conca está no 73%, pero algúns encoros alcanzan xa o 90% da auga encorada.